todos. Hoxe estamos en Vigo. Bueno, como vedes, non estamos no centro de Vigo, senón nun dos seus barrios. Porque alá polos anos 40 e 50, moita xente da zona rural deixou as súas aldeas para trasladarse a vivir ás cidades. Unha desas cidades que aglutinaba moita xente era Vigo, porque aquí emerxía unha actividade industrial importantísima. A xente que ia vindo íase quedando nas aforas da cidade, e así foron medrando os barrios, barrios como este, como de San Paio. E mesturáronse formas de vivir nas que, digamos, a influencia da cidade se mesturaba, vaya redundancia, cunha filosofía de vida máis rural. Conserváronse cousas como a de cantar. Aquí no barrio de San Paio houbo tabernas míticas como a do Pozo Negro, na que os homes se xuntaban para facer uso da amizade e da música popular. Esa taberna xa non existe, pero sí que existe outra, como esta, por exemplo, a do Lorenzo o Pavía. Aquí, aínda, cada xoves e cada domingo, séguense reunindo homes, como vos dicía, para facer uso da amizade e da música popular. Hoxe ímolos escoitar, imos entrar na taberna do Lorenzo e, de paso, a veces botamos unha taciña, non? Quedades. Se decidides quedar connosco aquí en Vigo, hoxe ides coñecer varias caras desta cidade. Por un lado, o Vigo industrial, por outro, o Vigo urbano, e para completar, o Vigo de barrio, no que confluen todos os matices. Partimos, como se vistes, do barrio de San Paio, unha zona que antes era rural, pero que pouco a pouco foi absorbida pola cidade. Aínda así, entre edificios e carreteras, quedan as pequenas hortas, a proximidade dos veciños coñecidos de toda a vida e lugares como a taberna do Lorenzo, no que se mantén algo tan popular como o costume de cantar cos amigos. Unha tradición que vén de vello. De feito, todos recordan aquelas noites nas que músicos e grandes gaiteiros como Moxenas ou Ricardo Portela se xuntaban cos amigos no Pozo Negro. Moitas daquelas tabernas pecharon, pero na do Lorenzo seguen xuntándose para cantar e tocar, sobre todo instrumentos de percusión, como o charrasco, as culleres ou o bombo, que ás veces acompañan ca gaita ou ca guitarra, unha influencia que lles ven das rondallas, formacións que sempre tiveron moita tradición na zona de Pontevedra. Eu, por exemplo, aparco taxi, como tiño aparcado, se chego ao barrio, cruzo a avenida do aeroporto e veño para aquí. Empezamos a falar, a tomar unhas tazas, a comer unha sardinha, un pouco de queso, algo. Outras veces cantamos. E así pasamos días. Bueno, pois pues, tabernas como esta antes había moitas, pero agora hai poucas. O dono atendía a tenda, porque aquí é a tenda. Atendía a tenda. E como estaba ocupado, non nos servíamos. E despois dicíamos, Lorenzo, eu teño 4 viños, eu teño 3, o outro tal, a pagar. Eu empecéi moi xoven, recién casado, empecéi a ir con él, porque lle gustaba que fora con él a buscar o viño. E bueno, e mira por donde, pois en estes momentos, son o que me dedico a ir a probar o viño, a comprar o viño e traer o viño para casa. É como unha gran familia, ¿no? O sea, nos levamos ben, que é o máis importante. Pois sabes que hai charangas, yo que sei, reunións e tal, que sempre hai tiranteces ou cosas. Non, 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 non se pasa moi ben, sí. Isto que teño era de quedarse na casa todos os días, pero... Bueno, tú un pequeno percance de saúde, pero xa está superado, sí, ¿verdad? Superado, sí, hasta certo punto. Bueno, si vas aquí a cantar dúas veces a semana, algo superado xa empeza a estar. Sí. Porque dicen que a música que alegra, que fai rejuvenecer. Eu creo que é verdade, Eu creo que a música, a mí, polo menos, se quita máis pena. Eu, cando podo estar incomodado e tal, pero como cante, xa se jodeu o dolor. Xa estou ben, xa estou sano. É a horta de Pepe, o gato. A evidencia de que aínda se poden cultivar unhas cebolas ecolóxicas e fermosas a tan só 5 minutos da Gran Vía. Un dos pequenos luxos da vida rural que se permiten neste barrio, que, como a outros, comezou a cambiar alá polos anos 50. Daquela, un montón de xente que viña para traballar nas fábricas asentouse nos barrios e canda xente chegaron os pisos, as carreteras e o tráfico.
pero para Pepe a súa hortiña segue sendo a de sempre e agora que está xubilado desfruta con máis intensidade. Empecéi con uns pares delas e agora miro o que aí hai. Hai máis de 130 palomas aí. Unhas que son pichóns que van ao airo e outras que veñen, porque a paloma arrima xa onde van a comer. E aquí como lle hai de comer, a veces veñen. Aí, aquí hai unha xea delas que non fumiñas. Pero veñen. Mirica, esta é máis fina. Esta quere comer millo. Isto é como se fuera lamprea para ela. Vou darlle milla como se fuera lamprea. Pa min, a lamprea pa min, claro. Ala, pa dentro, fora. Os fillos me están dicindo, vende todo, faise de todo, tira como ovella. Porque, claro, é un traballo, non? É unha felicidade, pasas ben o tempo, non te enteras. De outra forma, escoño, te aburres, pero aquí estás ben. O campo ten que ser un hobby, igual que a festa. Algún. Na súa horta, Pepe, o rei. Porque, ademais, este home que din que é un manitas para todo é famoso polos seus tomates, que, segundo contan no barrio, poden chegar a pesar ata un kilo. Iso se non lles dá a peste, claro. Mira pa aquí. Isto é como que ten un cáncer. Fíjate pa aquí, este negro, isto é o cáncer do tomate. Como as persoas temos en outra. Mira pa aí. Este xa pouco pode vivir. Estes tomatiños, mira como está isto. Isto xa non vale para nada. Mira pa aquí o que nos dá a madureza, o que nos bota. Eu son así medio chascarrilleiro, non? Entón, como estou jodido da espalda, teño a columna, teño dúas vértebras jodidas, pois non podo traballar agachado. Entón, a veces poñome a sacar as ervas ou así de rodillas. Pasou o ano pasado, cando pasou dúas señoras maiores, e dixeronme, Pepe, que lle faz aos tomates para que te salgan tan grandes? E dixo eu, rézolle. Porque eu andaba de rodillas, non? Sacando as ervas. Rézolle, e despois de que termino de rezarlle, cántolle. As mulleres empezaron a rir como dúas locas, dúas parguiñas. A colleita este ano deulle un desgusto a Pepe e non nos puido mostrar os seus mellores tomates, pero nos fiámonos do collín del, os veciños e José, un dos seus mellores amigos. Tuvemos un grupo de gaitas xuntos, cantamos nunha coral xuntos, e quero che dicir que en todos eses anos que tuvemos xuntos, nunca fun capaz de incomodarme con ele. Nunca. E iso que eu tiña mala hostia, Pero ele nunca foi capaz de incomodarse comigo. Porque non podes incomodarte con ele. Porque se cala, é mala to carallo. Pois aquí estamos con tres dos mozos do barrio de San Paio que me estaban contando que aquí tamén era propio de ter apodos. Apodos, non? Como de familia. Eu creo que en todos os barrios de Galicia, hai apodos de familia. José é o gato, a mí me da chaban, familia dos do gato. A familia do gato, o meu bisabuelo era gato, o final do meu abuelo era gato. Entón, un fillo que é gatiño, só xo. Un gatiño, pero ten 34 anos. A ver, que era miña Pedro Manuel. Manuel é Cabanelas. Sí, bueno, levo o nome da terra dos meus pais, onde vivi sempre aquí en Vigo. E o outro José é Perucho. O outro José é Perucho. Perucho tamén de familia. Perucho de familia. Como era o barrio, como vos os recordades, cando erades pequenos? Pois isto era un barrio que non sei se contarían. As casas máis cercanas estaban ao mellor a 50 metros unha da outra. Ora hai casas por todas as esquinas. Ahora xa creo que os estorbamos un pouco. Isto que, bueno, que se mira ahora aquí asfaltado, eso non había. Era un carreiro. Era un camiño de pedra. Terra, a carretera que chove para arriba, igual. Isto de ter os edificios camiños, pegados á horta, que eu sei que a ti che gusta tanto a horta, que logo me dicir que che pasou cos tomates, que a mí pasou o mesmo. Sí. Tamén te pasou. E a ti tamén veo unha peste no bolos dos tomates. Están sus tres xubilados. De que estás xubilado? Que facías antes? Eu era mecánico tornero. E ti, Manuel? Electricista. E ti, José? Eu traballaba na construción. Era auxiliar técnico da construción. E ahora xubilados a vivir, non? Ahora, nada. Malamente. A ver, contademe iso, a ver, que me decides así, os tres, bueno, malamente, como malamente? Malamente porque non nos pagan polo que traballas. Eu traballei 50 e tantos anos, eu 48 anos baixo un patrono, baixo varios patronos, vaya. E agora damos unha jubilación que non me chegan a pouco máis para tabaco. Non fumo, tiño suerte. Bueno, entón xa porra. A amizade, como vedes, é outra das cousas que se cultivan neste barrio e onde máis se sementa é na Taberna do Lorenzo. Aquí, desde que se abriu en 1958, os clientes son como da casa. Diso ocupouse sempre o Lorenzo, o dono, que ca súa muller e ca súa única filla sacaron adiante a taberna e ultramarinos. Din o Gato e José que aquí están a gusto e en confianza.
E nós, despois do ben que nos acolleron, confirmamos que é certo. O espírito familiar da Taberna do Lorenzo contáxase de contado. Este é o noso bar onde nos vimos a tomar os nosos changueiros, eso, e a pasar o tempo. O noso local social. Esta señora... Señorita, cando non tengo o marido delante. Bueno, esta señora é a filla do dueño da taberna. Esta señora que está aquí, a tuve no colo cando eras pequeniña. Hai 40 e tantos anos. A Taberna do Lorenzo é local de ensaio os xoves e de actuación os domingos, pero tamén é a sede da peña Os Infortunados, na que cada quen ten a súa peculiar tarxeta de identificación, estas tazas de viño personalizadas co nome de cada un destes afortunados e infortunados. A miña esta. Aquí temos a guitarra, o compañero da guitarra, temos o bombo, temos o tambor, temos un amplificador. Este é a dona. Este é a dona do... Somos como se fóramos da familia. Aquí somos todos igual como se fóramos da familia. Antes, sí, antes viñas aquí, tiñan a villa posta, e se servían, traían a taza, estaban o viño, bebían. E dicían, bueno, me cobras tantas tazas. Unha ou dúas ou as que tuveras. Mira, eu costume ese de cantar polas tabernas, porque eu sei que houve tabernas míticas, non? O Pozo Negro... Que... Sí, sí, sí. Como era aquelo do Pozo Negro? Mira, vese todo. O Pozo Negro foi... Era unha taberna onde había un montón de gaiteiros todos os sábados e domingos. Había un 10 ou 12. Ali atuou... Ali tan atuado o Mosenas, o difunto de Mosenas, o difunto de Ricardo Portela. E vos tocastes algunha unha vez no Pozo Negro? Nos, sempre. Sempre que estuveron... Promotores, eh? Éramos os sonistas. A maioría dos componentes do grupo son xubilados ou prexubilados do sector naval, o que nos dá prova da importancia que tivo e ten este sector na cidade de Vigo. José Méndez, a voz principal dos Infortunados e home de carácter, aínda se mantén en activo, traballa nun astaleiro. Méndez é dos que continúa con aquel bello costume dos traballadores dos astaleiros que cando saían da fábrica pasaban polas tabernas para tomar os viños e para cantar en calquera dos grupos ou charangas. Todos valían, porque o que non sabía cantar sempre podía marcar o ritmo. Visto así, Méndez de Infortunado ten pouco, goza da música, dos amigos e do traballo. O meu traballo consiste basicamente na reparación naval. Facer presupuestos da reparación do barco e traer os máximos posibles aquí, que non é tan fácil porque existe moita competencia na construcción naval e os precios andan como andan. Entón, a veces hai que pelear moito. Fago o que me está gustando e, de feito, a prejubilación a teño aí, na volta da esquina, pero me parece que ainda non vai a ser ahora. A veces tes un problema, te vas para casa ou te tomas un viño cos compañeros, o que sei, a veces te veñen unha reflexión xa memoria capaces de mirar o que antes non podías ver.
Eu penso que a taberna non fai daño a ninguén sempre cando un sexa capaz de controlarse. Digo que o fume vai pantos guapos, aquí estamos un rabillete. Mende, Mende, ríse. Digo, bueno, me voy a reír, claro, ¿no? Porque está muy bien anotado, ¿viste? Uy, Dios mío, Fernando no queda atrás, ¿eh? Fernando. Fernando no queda, eu Pepo Gato no digamos. ¿Qué Rosman? Rosman, que cada un se tercia por la su veracidad e a manifesta, e ahí no hay Dios que nos mova. No hay Dios que nos son carcos y cada uno se tercia. Exactamente. Vale. ¿Qué cantades, Lorenzo? Bueno, ¿tenés alguna peza propia, vos? Sí. Temos unha da propia rondalla, non? Con letra da rondalla. E que na fixo? Que na fixo? Bueno, fixémola entre todos. Yo creo que está siendo un poco modesto, sí, ¿eh? Sí, nada, de paso, o que más anotó, o que más anotó una letra fue Lorenzo. No, sí, bueno, sí. Pero prácticamente fisioneo, pero bueno, no tiene que ver. Pero música ya era un otro, o sea, que va, eso no tiene importancia. Bueno, Méndez está en activo, José está jubilado, después tenemos a Covelo. ¿Qué onda estos dos que le toca mañán? Covelo, ¿qué pasa mañán? Pues mañán pues, habrá que hacer una pequeña fiesta con los amigos. ¿Eh? ¿Por qué? Explica a la gente que te está... Porque antes afixeron ellos conmigo. Entonces teño una deuda. ¿Digo por qué? Porque cumplo a jubilación. Mañá prexubílano, ¿eh? Sí. ¿Así? Por eso eran los que yo toco mañá. Está encantado de la vida, que sí. Último, hombre, con el tiempo que llevo esperando... Oye, contame cómo se vive eso. Atención. Eso es igual ¿cómo que... se vive el último día de es igual de trabajo? Que cuando te casas o cuando te es un fillo o cuando te es un algo que celebrar, ¿no? E postos a cotillear, ¿quen é o que mellor canta, Lorenzo? Porque xamos os máis protestóns... No, a mí, a mellor voz que temos é de Pepe Méndez. A de Pepe Méndez? Sí. Oi, Pepe, ahora... É que eu son José. Voy a ver. ¿Por qué no me cantades algo así para ir cantando? José. Ay, o sea, que cantas tan ben, a ver. Eu casei me de moi novo con unha nena galega, fun feliz moi pouco tempo, non poido culpar a ela. Bueno, dejámosla así, porque si no, despois que cantamos. Despois da publicidade, non me digas máis. Por despois da publicidade seguimos escoitando. Moitas gracias a usted. Cando comezábamos este programa, dicíamos que aquí, na Taberna do Lorenzo, os homes fan uso da música popular e desa camaradería tan masculina que se produce cando fan algo xuntos. Os que están, están porque queren, e os que non poden estar sempre, como a don Octavio, por exemplo, gozan especialmente destas xuntanzas. Ele como padriño da peña, e hoxe veu a festa para traerlles un agasallo, unha foto do grupo, na taberna, como unha foto de familia. Porque sí, son como unha boa familia, levanse ben, coídanse mutuamente, rin e contanse confidencias, pero ás veces tamén teñen as súas diferencias sobre música, sobre política, sobre fútbol, sobre a vida.
Le gallego, elegil e le payares. Son outros tres dos componentes desta... Como le chamamos? Charanga? Sí, os infortunados. No, charanga, sí, charanga. Os infortunados, sí. Os infortunados, por que os infortunados? Porque xojamos a unha peña, o sea, unha quiniela de primitiva, nunca nos toca nada. Ningota nos toca. Pero que non ten fortuna en cartas. Claro, di... non ten que ten fortuna, non moros. É que ti que me dir, Gil. Eu teño a gran sorte de que sí, que estou moi afortunado, amor, sí que estou afortunado. Ay, a sí? Miña muller, que non se entere disto, me vai dar un aplauso de medo. Por que? Porque é verdad. Está encantada con que veñas á taberna, non? Pues, dúas veces á semana. Sempre que me manda e dice, non me vayas sin merendar. Que mellor, o xoves ou o domingo, para vir a vervos? O domingo. Por que? Porque hai público e nos aplauden. Os domingos hai público, sí. E os xoves non? Sí, bueno, os xoves tamén, pero menos. Como é gallego, Pallares? Alegre. Sempre ten a mano no bolsillo para sacar 20 euros para pagar a botella. Como é Gil, gallego? Pois é unha persona bastante boa porque nos conhecemos de moitos anos. Eu che digo unha cousa, aquí hai xente moi boa e moi sana. Me entendes? A parte, oye, non está esperando un a vigilar aquel si pagou, si non pagou. Aquí somos sanos todos. Non pero importa se desafinou ou non desafinou? Bueno, eso falámolo, pero falámolo. Sí, oye, tamén no... discutimos. Como é sí. Pallares, Gil? Pallares é unha persona isto intachable. Isto podes a min, eu falo por min, porque a min me ten lavado a casa, non podo dicir nada dele, nada, non podo falar. Iso. Ai, que cosa máis bonita de ti, Sí, bueno, se discute a veces, non vais a pensar sí, ti que sí. Discutimos, pero bueno, bueno, xa sano, Discutimos unha cousiña sana, o sea que... Como ten que ser. Tal, pero... Brindamos polo equipo, logo. Sí, brindamos. Peña. Polo equipo. Polo equipo. Sí. Polos infortunados. Polos infortunados. Ai, que non me fostes buscar, A ver. Por vos tamén, Que non bebades vos, eu sí. Está vos, está Ribeiro, Os infortunados e a música son importantes para Gallego, pero tamén o son a familia e o traballo. Este home rebulideiro agora está retirado e quere que a súa filla e o seu xenro se fagan cargo da empresa que el levantou co traballo de toda unha vida. Desta maneira, Gallego, ou Caride, como tamén é coñecido, pode dedicarse a outra das súas paixóns, o fútbol, pero de base, porque a él sempre lle gustou axudar, por iso de cando en vez das unha voltiña por onde pode botar unha man pola empresa ou polas instalacións do Gran Peña, que co permiso do Celta é o clube dos seus amores. Eu estou retirado, pero, home, enda que estamos retirados, hai de que botar unha man á xente, o sea que o meu xa sabes que é o fútbol, o sea, o meu é o fútbol é tomar un viño e cantar cos amigos e traballar. Traballar máis que nada. E despois, nos tempos libres, pois tes ese pequeno relax, tes esas cousas que é donde tes que desfrutar un pouquiño. E isto se fai unha labor social, porque o club, o fútbol base non é rentable, pero bueno, hai unha satisfacción que che dá moi grande, non? Ver a rapaces de 4 ou 5 anos a empezar a xogar, bueno, os pais que se van conocendo, home, temos casos de xente facerse grandes amigos a través do Gran Peña. Donde lle queres ben o fútbol? Cando te tes que levantar o mellor 8 da mañán, chegar eu, porque hubo épocas de ir aí a Madroa, e Dios meu, con neve, con frío, chovendo, e mirabas a ese rapaciños contentiños, temblando frío, pero contentos porque xogaba, e ti o vives. Si son feliz. Home, non son agora feliz porque noto unha perna que me faltou. Se eu quedei viúdo hai 2 anos, e queiras ou non, notalo moito. Eu daba todo. Daba os cartos que tiña para telo. Estás ali na casa, mira, sí, teño de todo para comer, pero a comida non é nada. Teño a comodidade, teño calefacción, teño de todo o que quero, pero teño soledad. Hacemos para animar o cobrado, formamos un
guitarra é Pepe. E toca coa mesma concentración que cando conduce. Porque Pepe é taxista, pero cando está na taberna deixa aparcado o taxi e as preocupacións do traballo, os pitos, os semáforos e todo o estrés do tráfico, que en Vigo din que é intensísimo. Quen mellor o entende é Nesi, o outro taxista do grupo. Ambos confesan que, male a todo, gústalles este traballo. O que é capaz de conducir en Vigo, conduce en todas partes do mundo. Con eso, máis ou menos, te digo todo. O sea, que aquí é complicado conducir, eh? Ten moitas costas, ten moito tráfico, como en todos os sitios, claro. Pero, vamos, estresa bastante, sí. Os taxistas temos moi, moi mala fama de fai moito tempo xa, eh? Entón, eso hai que sufrilo, claro que sí. A mí, o que me gusta deste traballo é que é un traballo bastante libre, non? Estás... Tens libertad para parar cando queras e donde queras, non? Sempre sin descuidar, claro, sin descuidar o traballo, que é do que vives. Pero, bueno, para min, desde o meu punto de vista, é entretenido, eh? Ten razón, Pepe, entretido, seguro que é entretido, cando conducen e cando están na parada, porque ali atópase cos compañeros como a Nesi, que, como xa vos dicíamos, tamén canta na taberna do Lorenzo. Nesi leva 40 anos na profesión e sabe o número de licencia de todos os colegas. É que aquí somos 553. Por exemplo, José, Manolo, Luis, Enrique, Carlos, hai moitos. Entonces, para conocernos, tipo presos. O 198, 416, o 32, o 85. Oye, mirache por aí a José, que é José? O Enrique. Bueno, o 377, entonces sabe quen é. O mellor que che pode ir no día, inda que non fagas cartos, levar o coche enteiro pa casa. O sea, enteiro, que non che den un golpe para o día siguiente poder salir a traballar. Cambio muitísimo. Vivo hai 40 anos, prácticamente nos conocíamos casi todos. A parte, había confianza, o cliente non era cliente, era un amigo, que incluso ibas a levarlo a calquer sitio e che dicía, ven tomar un viño. E daquela podías beber porque non che quitaban puntos, pero ahora non podes. Pero se non ibas a tomar o viño con eles, lle sabía mal. Incluso se amenazaban, pois non che pago. Pagábanse, pero si te amenazaban así desa forma. O sea, te cambiou muitísimo. Digo, esta zona que estamos, por exemplo, daquela, isto aí, 10 anos ou 15, como moito, que se fixo. Eran campos. E como cambiou o conto? Agora ter casi unha casa, non sei, en lavadores... É moito mellor que ter un piso. É o luxo. Sin dúdas. Eu, o vivir nun piso non son capaz. Eu vivo nunha casa de campo. O sea, teño finca para atrás, teño árboles. O sea, coño unha ciruela ou unha mazán ou unha naranxa. Eso non hai cartos que o pague. Además, porque sabe, claro. Sabe que colles unha da frutería e non sabe. Vos tendes lo que notar especialmente ese contraste de ser taxista en Vigo que ser taxista en Vigo, Pepe. Bueno, pois pues, porque en Vigo sufrimento, claro, de sufrimento. Ser taxista en Vigo é unha carreira. Eso nin catedrático. Aquí sabemos de todo, hasta sabemos a vida de moitos que non la contan. Ah, sí? Unha señora que collín en Barreiro, unha señora e me dice, "Léveme ao náutico." Eu me quedé así un pouco nerviosa. "Ao náutico", me dixo. Dice, "Sí." É que me vou a matar. Me vou a botar ao mar. E digo, bueno, non faga iso e tal. Anda. Pero sí, non faga iso e tal, e isto e outro. Entón, falando todo o camiño con ela, e a muller iba convencida de que se iba a botar ao mar por culpa de problemas come, non sei que, e que se iba a botar ao mar. Cando baixou do coche, lle dicen, "Señora, xa mirarei outro día, pero usted non se bota ao mar. Usted non se bota ao mar." E dice, "Por que me dice iso?" Mire, se o mar o tuvera no momento que me colleu a min, se tuvera ali o mar, posiblemente se tirara. Pero ahora xa pasou un cuarto d'hora. Bueno, pero susto, non? Pero, non, nada. Non ti nada, tranquilo. Xa pasou un cuarto d'hora, usted xa está tranquila, relajada. Eu tranquilo porque os anos te enseñan. Eu levo moitos anos na profesión. Entón, os anos te enseñan. Por certo, quen conduce mellor en Vigo? As mulleres e os homens? Bueno, pues, de todo. Hai homens malos, hai homens bons conduciendo, e mulleres igual. Eu chego a dicir, discrepo un pouco, digo que hai mulleres moi boas conductoras. Pero a maioría delas... Muller ao volante, peligro constante. Vouche dicir o porqué. Ibache votar, Vouche dicir o porqué. Porque vai pensando si a comida do mediodía, si o fillo non lle foi ao colegio, si lle ten que comprar uns zapatos, si isto, si outro. E vai pensando en outras cousas menos no que vai facendo. Logo hai outra cousa. Unha muller nunca che vai a ceder o paso. Da que non teña preferencia, la metes. Pero os taxistas, a ver, os taxistas, alguén vos cede o paso.
¿Canta bien? No, horrible. Canto, él canta un mudo. Canto eso mudo. Es lo malo. Cantar, canta no, mal. Cantar no canto bien. Cuidado, igual que yo, ¿eh? Digo yo también cantar mal. Yo canto mal. Yo toco guitarra y todo eso. Lo creo un poco largo. Verdad, no canto bien. Pero malo. Yo reconozco que no canto bien. Ni yo canto tampoco. ¿De cómo hacemos? ¿Cantas baixinho o qué? Bueno, a veces canto para dentro. No, es mentira. No, cantar canto, pero. Oye, ya, pero. Más baixo. Antes cantábase máis que agora, non? Sí, sí, a nós nos estropeou, a este home e a min, nos estropeou completamente a televisión. A televisión? A televisión. A televisión. Que mal sitio estás dicindo isto? Non, estou dicindo porque así, mira, nós tiñamos unha taberniña aquí arriba que chamábamos o descanso, este home e mais eu estábamos ali todos os días, e mais outros compañeros que nos rodeaban, non? E botábamos unhas cantigas ali todos os días, e o taberneiro máis contento que a puñeta. Tomábamos 7 ou 8 vasos e dejábamos o mellor unha especieta de ganar. Sí. Logo vivo a televisión, cando era aquilo de sábado noche, non sei se recordan, na primeira, na nacional. E viñan aqueles matrimonios aos sábados a tomar o cafecito e a copa. Non vivían máis que un café, unha copa. E a nós, como cantaban, nos botaban fora. E chegaron a poñernos un letreiro, o taberneiro puxonos un letreiro que dicía: si cantas ben, non cantes. E se cantas mal, canta na calle. E botaronos fora. O sea que foi a televisión. Foi Íñigo, directamente Íñigo. Sí, pois sí, daquela. Íñigo, todos da taberna. Dito, sí. Non foi a iso, non foi a iso taberna.